Bueno, pois o comezo desta obra pois pode ser remontar ao Artelixo deste ano en Redondela. Como tiña varias arañas, que tiña unha grande e outras pequenas, dixen, bueno, pois o refrán, o peixe grande cómese o pequeno, non? Entón deciden darlle a volta, que o peixe pequeno se come ao grande, e fixo un xogo de palabras, pois el pez araña chico se va a comer al pez araña grande. Temos aquí imagínate, pois si un insecto cae nunha araña, unha teia de araña, a araña se come insecto. Pois por ese razonamento, pois unha araña é un insecto, está unha araña grande, cae na tela de araña de outra araña, ou na súa propia teia de araña se enreda. Imagínate que isto é unha metáfora, pois un peixe gordo que fixo moitas mierdas, como estamos vendo agora na política, pois ponte por alá, por Cataluña ou por ali, un señor que non declarou a hacienda, tal, bueno, está enredado aí, enredase nos cordóns dos zapatos, cae de bruces e rompe os dentes, pero el sigue aí ladrando, bueno. Eso, entón agora veñen os peixes pequenos, oye, que pasa aquí, que é isto? O sea, a xente aquí, isto, Entón, bueno, pois sería un pouco eso, non? Os peixes pequenos agora veñen, os arañas pequenas, pois vanse comer a araña grande, que se joda.